Hoy vimos a presentar esta longa-metraxe documental, Crónicas da Galiza Mártir, que ten que ver con un traballo iniciado hai máis de 10 anos, coa idea de facer un percorrido sobre a represión desatada en Galicia a partir do ano 36. É un tema que, desde o meu punto de vista, foi mal interpretado ao longo da nosa historia, entendendo de que Galicia e os galegos foron unha terra dócil ao avance do franquismo. A miña hipótesis radica en desbaratar justamente eses conceptos, esas ideas, eses tópicos instalados na historia galega, historia non sempre contada por nós, casi sempre contadas por outros, e entón un pouco o sentido desta película é afondar no que, dende o meu punto de vista, sucedeu en Galicia, que foi a instalación dunha sistematoloxía represiva asentada no terrorismo de Estado e no xenocidio. Evidentemente, falar destes conceptos é falar de unha teoría sobre os dereitos humanos máis nova, máis moderna, que, de unha outra maneira, está asentada na defensa dos dereitos humanos que se comeza a desenvolver no mundo no último cuarto de século a partir das dictaduras que se desenvolven na Argentina, en Uruguai, en América Latina concretamente, pero que esa metodoloxía represiva ten precedentes, como é a represión desenvolta polo exército de ocupación francés e de propio Estados Unidos, tanto en Argelia como posteriormente en Vietnam, pero tamén esa metodoloxía do terror, do terrorismo de Estado e do xenocidio, ten antecedentes anteriores que ten que ver coa propia metodoloxía implementada polo nazismo para destruir a presencia xudea e de outros colectivos minoritarios nos países onde o nazismo avanzou, pero tamén ten un precedente que é a metodoloxía represiva instalada polo franquismo na contenda bélica. Máis concretamente en Galicia, entendendo de que aquí non hubo contenda bélica, o que sí hubo foi usurpación do poder, e a partir dende o poder, a partir dende o poder establecido, as forzas militares, as forzas religiosas, as forzas económicas, instrumentan co poder do exército, instrumentan esta metodoloxía do terrorismo de Estado e de xenocidio. Evidentemente, o sentido desta película é afondar, como decía, en esta sistematoloxía represiva, pero tamén dicir que unha sociedade como a nosa, que despois de 70 anos transcurridos estes feitos, despois de 30 anos de instalada a democracia, evidentemente é unha sociedade que aínda non ten analizado estes aspectos desta metodoloxía represiva. Evidentemente, dende o meu punto de vista, e iso é o que de unha outra maneira quero afondar en esta película, é unha sociedade aínda hoxe condicionada por este accionar represivo. Evidentemente, o medo, o silencio sobre estes feitos calaron de unha maneira moi, moi profunda na nosa sociedade e aínda hoxe todos nós somos víctimas dese accionar represivo instalado en Galicia a partir do ano 36. A película, como decía ao comezo, é froito dun traballo desenvolto dende hai máis de 10 anos a esta parte. Para facer este traballo fixemos un percorrido por distintos espacios vitais onde viven ou vivían os nosos emigrantes e os nosos exilados que protagonizan esta película. Polo tanto, este traballo coral de máis de 100 entrevistas realizadas para esta obra quedou resumida na integración de algo máis de 60 testemunhos que dan sustento vivencial, sustento emotivo, para que esta película chegue aos espectadores con unha carga, penso eu, de riqueza e de fondura histórica, persoal e colectiva. En todo caso, deixo a palabra a Xavier Moreda, como protagonista desta obra, para que, bueno, él dé un pouco a súa opinión e exprese o que considere.
Bueno, eu estou absolutamente de acordo co que dixeches, evidentemente, por eso participei a miña participación, a pequena participación. Despois deses anos, cando tú me contaches, pues, ven a ver este documentario, este bruto, porque primeiro era un bruto, non? E era un bruto complicado de armar, porque as testemunhas son cada unha ten unha historia demasiado importante, e se accionamos esas máquinas humanas do tempo, cada unha podería contar unha historia excesivamente longa, e o que lograches para min co teu documentario e co meu, non? Xa é meu tamén, co meu e co teu documentario, é que, digamos, as persoas que participan fagan, están ben orquestradas de tal maneira que é unha só voz, é un canto coral e é unha denuncia tremenda do xenocidio, porque normalmente na Galiza se fala pouco de xenocidio, se comeza a falar agora. Tú falas de xenocidio no teu documentario e falas porque están todas esas persoas que foron vítimas dunha maneira ou doutra, fillos, netos, bisnetos, no meu caso tamén, falando do ocorrido aquí, que non foi nin máis nin menos que un xenocidio perfeitamente programado. Me pareceu difícil porque cando me contaches tanto como tiña recollido durante tantos anos, lograr compendiar, facer ese documentario e contar dunha maneira tan tan clara o sucedido, me parecía difícil despois de vista a obra, despois de visto as crónicas da Galiza Mártir, é realmente, eu creo que é histórico, porque é unha denuncia que poderíamos presentar ante cualquier xulgado no país que fose e onde ficaría clarísimo que realmente na Galiza houbo un xenocidio. Para os que somos familiares e levamos, digamos, como activistas da memoria, traballando durante moitos anos, deixándonos ser instrumento daquelas persoas que traballades na memoria, especialmente tú e poucas persoas máis, por desgracia, digamos, poucos documentalistas máis na Galicia. Eu creo que tú eres o documentalista, sen dúbida, non o creo, o constatei, que máis testemunhas te recollidas de todos aqueles feitos terroríficos. E entón, para mí é Bueno, para min foi sentimentalmente importante e políticamente importante, porque nunca se fala do tema da memoria como un tema político. E no documentario fica dunha maneira patente de que eses feitos foron feitos criminais, foron feitos que moita xente aínda relativiza, e dicen, bueno, por que hai que esquecer dunha vez? Bueno, a mí non me pidas que esqueza, esquece, tío, que tú queiras esquecer. Eu continuarei, e como din moitas das vítimas, dice, eu cada día rememoro os feitos acontecidos. É imposible para unha vítima deixar de recordar todos aqueles feitos criminais. Entón, esta película me parece impresionante, porque convierte de verdade, digamos, eses sentimentos e ese posible sentimentalismo nunha denuncia claramente política e nunha denuncia do ocorrido na Galiza, do xenocidio. Eso para min é o importante. Nese documentario falo do meu avó, mas tería que falar de 10 membros máis da miña familia que foron asasinados en Vigo ou que foron metidos no cárcere ou que foron metidos en campos de concentración. Por que falo no documentario? Non falo apenas do meu avó, porque non falo da historia do meu avó no documentario, porque moitas veces damos por feito que as persoas que van a cuestións que teñen a ver coa memoria saben xa moitas historias particulares. E neste documentario precisamente non se fala do particular, ou se fala para contar, se fala de cousas, mas eu decidín que non debera falar exactamente da miña familia, senón estar no documentario como rostro da memoria, deixar a miña cara para a memoria, non? As testemunhas que eu teño recollidas para a miña película son persoas que na maioría dos casos morreron no exilio, e son persoas evidentemente moi marcadas por esta traxedia da que en este momento estaba falando Xavier. Son persoas moi castigadas, moi golpeadas pola represión,
Y hay que decir también que tanto los exiliados como los emigrados, como las personas que quedaron en la nuestra tierra, todos ellos fueron objetivo de este accionar represivo. Es una equivocación pensar que la represión, este proceso genocida, solo tuvo como destinatario a las personas frente de la Frente Popular, o galeguistas, esquerdistas, republicanos en Xerais. O destinatario de esta acción represiva fue todo el pueblo galego. Ahora venme a recuerdo una testimonia de Avelino Pousantelo, que es uno de los tantos participantes de esta película, donde Avelino di que esta represión fue absolutamente allea a nuestra tierra y a nuestra cultura y a nuestra tradición. Y es cierto porque, digamos que a historia galega nunca vivirá un suceso tan trágico como este desenvolto aquí en Galicia a partir del año 36, ¿no? Por tanto, hay que entender de que esta metodología represiva estaba asentado en una estrategia que tenía que ver con las necesidades bélicas do franquismo y do nazismo para asegurar o noso territorio para esa maquinaria bélica que se estaba desenvolvendo no territorio peninsular y que se iba a desenvolver luego en la Segunda Guerra Mundial. Entonces, o franquismo necesitaba toda una sociedad desestructurada, porque a República había permitido empezar a estructurar a nuestras sociedades, y el franquismo necesitaba destruir para siempre, no solamente a las personas que eran portadores de esos principios republicanos, sino también a o resto de la sociedad, para que esos valores, esos principios y esas enseñanzas de la República quedara absolutamente avasallada, destruida, esnaquizada para siempre, como así fue. Por eso hoy, como decía anteriormente, ainda hoy vivimos bajo ese manto de miedo, ese manto de silencio, ese manto de desmemoria. Yo tengo constancia de haber pretendido entrevistar a personas que vivieron estos feitos y las personas ainda responder con miedo. Ainda responder con miedo y negábanse de cheo a hablar sobre estos feitos sucedidos hay más de 70 años atrás. Yo estoy a hablar de esta crónica de Galicia Mártir, estoy a hablar de la historia de mi país, de la historia de mi familia, de mi gente, de la historia de mi lengua, de mi cultura. Y evidentemente yo falo como una persona fundamentalmente comprometida con la defensa de los derechos humanos. Y hablar de los derechos humanos no solamente es denunciar esta atrocidad cometida en nuestra tierra, como se podría denunciar las atrocidades desenvoltas en otros territorios del mundo y a veces en los mismos contextos históricos. Aquí non, en esta película no se fala de guerra, pero xa que falas de bandos, como muchas veces se fala de bandos como si falásemos de un partido de fútbol. Digamos que hay un gobierno legalmente constituido, como sabemos, y hay una banda de delincuentes que se alza, una banda de criminales que se alza. Si no hubiese esa banda de criminales que se alzara, no teníamos que hablar básicamente de bandos, ¿no? Yo siempre falo de un bando y de una banda de delincuentes, de criminales, claramente. Hay que decirlo, no podemos hacer, no podemos relativizar eso, ¿no? Mas tampoco podemos diluir o xenocidio galego en la Guerra Civil Española, porque sucede cronológicamente a un mismo tiempo, pero son cuestiones y son, digamos, soluciones, por decir una palabra nazi, a solución de Galicia, a solución de exterminio de los rojos y de las rojas, por utilizar esa misma lenguaje, no tiene nada a ver con lo que está sucediendo en otras partes. Es decir, en Galicia hay claramente un genocidio a partir del 20 de julio. Aquí no hay ninguna guerra, aquí no existe tal guerra. La guerra existe en otros territorios, aquí existe un plan de exterminio,
E de iso hai probas suficientes. A película precisamente non é unha proba, son moitísimas probas do sucedido, son persoas que foron absolutamente masacradas. Meu pai foi ao frente, como diste, e era un rojo, ¿no? Era un rojo, foi ao frente con 17 anos e deronlle permiso para volver para aquí cando mataran o pai, o avó e os tíos. Entón puido volver para aquí para continuar facendo a mili no Castro, no Monte do Castro. E era un rojo, e tiña 17 anos para 18. Como meu pai, que non me gusta falar nunca da miña familia, pensa que falas, non me gusta falar, a verdade, porque me emociono demasiado. Pero como meu pai, hai moitísimos homes daquela época que, ademais de luitar por un bando que non lle correspondía por moitos motivos, non lle correspondía ideolóxicamente, non lle correspondía porque era ilexítimo, ¿no? Ir a luitar por un bando que non te corresponde, por unha banda que non te corresponde, que son os iniciadores, os asasinos, iniciadores dunha guerra civil, que pensan que vai acabar moi pronto e tarda moito máis do que pensamos, tendo como aliados, e nunca esquezamos, os nazis e os fascistas italianos, que utilizan o territorio, xa que falamos de territorio español, utilizan o territorio español como campo de probas para continuar matando no resto da Europa. Pero está clarísimo que os alemáns utilizan dunha maneira clara o territorio galego concretamente, como despois se demostrou, hai tantísima bibliografía ao respecto. Hai ademais outras cousas que hai que añadir. Pensa que toda esa xente que foi, non só asasinaron as familias, sino que as fillas dos rojos foron violadas, rapadas, e estamos falando concretamente de Vigo, por concretar un pouco, xa que estamos aquí. Podemos continuar falando de outras cidades da Galiza. Na Galiza houbo cuántos campos de concentración? Cuántos? Non sei. 10, tal vez 10 campos de concentración. Non recordo agora, non quero decir un número, porque incluso a mí me sorprende cada vez que digo 10, ou digo 7, ou digo 5, porque a imensa maioría das persoas non saben que aquí houbo campos de concentración. Pero aquí houbo moitos campos de concentración. Non só a Illa de San Simón, que foi un campo de concentración, moitos outros. Traballo obrigatorio, quer dicer que os homes tiñan a obriga de ir a traballar, por exemplo, a Peinador. Peinador está feito con mão de obra escrava. Non está feito pagándolle a xente, non. Hai unha parte do teu día que tens que ir a traballar a Peinador. Como Peinador, estamos falando de Vigo, só por poñer exemplos cercanos, ¿no? Pero moitas obras das chamadas civís da Galiza foron feitas por mão de obra escrava. Non ían quen pagaba, a xente que tiña dinheiro pagaba e non ía. Vale. Que hai moito máis que contar na película, eu creo que está bastante, bastante refletida, digamos, toda esa situación, bastante, eu digo, me permites decir bastante. Me parece que a película que mellor reflicte todo aquel momento político, criminal, de violencia, de todo tipo, a que mellor o fai, sen dúbida, non hai tantas, por desgracia, pero é a que mellor o fai. Mas, aínda así, contar todos eses crimes, contar ese xenocidio en hora e pico, é bastante complicado, ¿no? Precisamente porque cada persoa das que intervén podería ser outra película, ¿no? Podería ser outra película. Películas paralelas que serían un mosaico que contarían, non sei se daría tempo, porque son demasiados crimes, son demasiadas vinganzas e son demasiados anos aturando todo ese terror.